O Concello de Barbadás conmemora o 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Recordar que o traballo en prol da igualdade e de prevención da violencia machista débese levar a cabo os 365 días do ano, aínda que en datas máis sinaladas fagamos un esforzo adicional para visibilizar este problema estrutural tan grave que ten a nosa sociedade. Este ano, o Concello de Barbadás quere poñer o foco no negacionismo da violencia de xénero, en constante aumento nos últimos tempos, xa que consideramos que negar a violencia contra as mulleres tamén é violencia, polo que, como di o noso lema, contra o negacionismo, compromiso e acción. O programa de actividades vaise desenvolver entre os meses de novembro e decembro. A igualdade hoxe ten moitas vertientes, moitos aspectos, moitos deles ocultos, moitos momentos nos que a cidadanía ou certos colectivos non queren recoñecer como violencia de xénero e sí que os temos que pôr en valor e temos que visibilizalos. As dúas actividades que eu quero destacar son fundamentalmente o Obradoiro cando di o que non se ve non existe e refírese precisamente a certas formas de violencia de xénero que son máis sutís, máis ocultas, menos visibles e que, polo tanto, poden afectar ao ámbito psicolóxico, ao ámbito da saúde mental e incluso ao ámbito da discapacidade. As actividades programadas, que inclúen teatro ou obradoiros, van dirixidas a visibilizar e denunciar as moitas violencias que sofren as mulleres hoxe en día, así como a concienciar a poboación de todas as idades. Hai ideoloxías, hai crenzas, hai opinións que son fáciles de difundir, que certos colectivos tamén se fan eco dos mesmos e que realmente non teñen ningunha razón de ser, que é, como dicía Eli, é un pouco agredir as mulleres precisamente coa negación dunha realidade que é visible ou en moitas ocasións que non queremos ver, que é visible pero non queremos ver e certas persoas e ideoloxías non queren velas, queren ocultalas.